Despois de facer o camiño en varias ocasións, Xosé Manuel Domínguez decatouse de que había moitas guías turísticas e mesmo espirituais, pero ningunha proposta que acompañase no pensar e na reflexión persoal. Así xorde este caderno de bitácora que é para facer o camiño e que se pode aplicar na peregrinación a Compostela ou no propio día a día. Para facer o camiño, por suposto, está orientado inicialmente para o Camiño de Santiago, pero, en realidad, partimos da metáfora do camiño da vida. Facendo calquera camiño físico, pero, en realidade, un pode facelo tamén na súa casa, porque un está camiñando. Todos estamos facendo un percorrido cara, a veces non sabemos cara onde, pero si sabemos como estou, que necesito deixar, con quen camiño. Entonces, en realidad, é unha metáfora do camiño da propia vida, é unha especie de revisión de vida, non? O caderno pretende enfrontarnos coa nosa realidade e convídanos a respostar unha serie de preguntas. Que necesito para o camiño da miña vida? O sea, realmente eu que necesito? O sea, como estou e que necesito? Realmente, non? Segundo, por exemplo, todos démonos conta de que moitas cousas non necesitamos das que tiñamos, había demasiado cousa superflua e había cousas importantes que non tiñamos. Depois, cara, onde quero ir? Bueno, pues espérate, van pasando os anos e que estou facendo coa miña vida? O sea, isto vai a toda mecha, de repente me atopo con tal idade e que estou facendo coa miña vida. Quen son eu, en realidade? Con quen camiño? Cal é a xente que realmente me importa? De seguro que se convertirá no compañeiro de camiño de moitos e moitas.